Dobre xornada na terceira federación que deixou 2 empates do Boiro e 2 derrotas do Noia. Os boirenses mantéñense preto da promoción, mentres que os noieses perderon os seus 2 encontros e afúndense no descenso. A terceira federación viviu unha dobre xornada na que os equipos da comarca non acabaron de cumprir os seus obxectivos. O Boiro segue na loita por entrar nos postos de playoff, sen embargo, o Noia segue sen dar coa tecla e afúndese un pouco máis no descenso. O Boiro arrancou a Semana Santa xogando en Barraña o xoves ante o Céltiga o partido correspondente á xornada 23. Os xogadores dirixidos por José Tizón perseguían un novo triunfo logo de vencer o Alondras e o Barbadás, pero os de Vilanova de Arousa tiñan outra idea en mente. Pasaba media hora de xogo cando os visitantes crearon unha boa ocasión que se converteu no primeiro tanto do choque, 0-1 co que se chegou ao descanso. Os boirenses recuperaron terreo na segunda metade e Mario Romero colocou o empate no 54. Non conformes co empate, os locais querían o triunfo, pero non se celebraron máis goles. E onte domingo, Barraña colleu o encontro da xornada 29 no que recibiron a visita do Racing Club Vilalbés. Os boirenses monopolizaron o balón e o xogo, pero topáronse unha outra vez co muro visitante. O Boiro dominou o xogo dentro a subío inicial, pero non daba coa tecla nos remates. No 24, a expulsión por vermello directo de Javier Varela deixou os boirenses en superioridade, pero non foron capaces de aproveitalo. Na segunda metade tiveron as ocasións máis claras, pero o muro defensivo do Vilalbés foi efectivo. O marcador non se moveu a pesar dos intentos do Boiro de deixar os 3 puntos na casa. Pecha esta dobre xornada no 10º lugar con 41 puntos a 4 dos postos de promoción. O Noia foise de baleiro nos 2 encontros que disputou. O xoves visitou o Ponte dos Brozos, onde se mediu o Atlético Arteixo, o terceiro clasificado, e puxo contra as cordas o conxunto local. Os de Luis Bonilla conseguiron frear en seco a un dos mellores ataques da competición, pero non puideron superar a súa liña defensiva. Despois de 80 minutos de igualdade, o Arteixo atopou o con a defensa do Noia para anotar o único gol do encontro que lle deu a victoria. E onte os brancos viaxaron ata Calavagueiros para enfrontarse ao Barco. Os locais dominaron o xogo durante unha parte do encontro, crearon perigo, pero os de Bonilla estiveron firmes en defensa para evitar o gol rival. O Noia non tivo moitas ocasións na primeira metade, pero si se chegou máis na segunda, aínda que sen acerto. E no minuto 72 desequilibrase a balanza co gol do Barco, que chegou dentro do punto de penalti. Os noieses responderon lanzándose ao ataque, pero non foron quen de bater a portería do Barco. O Noia mantense no 17º lugar e a permanencia afástase ata os 7 puntos.